Pois estamos a martes, 11 de agosto, e seguimos falando da Festa do Pulpo. A verdade é que outros anos, cando falamos a posteriori da Festa do Pulpo, casi sempre é para decir pois canto pulpo se consumiu, canta xente nos visitou, pero este ano o protagonismo está na Festa da Xuventude, que se trasladou por vez primeira á zona das Barcias. Bueno, por vez primeira tamén temos incidentes no río Arenteiro e ademais de moita gravidade, porque xa o contábamos onte, volvemos a repetir, ata 6 rescates no río Arenteiro na madrugada do domingo nas inmediacións da Festa da Xuventude e un de extrema gravidade porque o rapaz pois prácticamente salvou a vida por cuestión de minutos, así que delo vamos a falar hoxe, pero tamén dende o punto de vista das responsabilidades ou das dúbidas que nos poden xurdir a todos. Nos acompaña para elo Adolfo Nogueira, que é voceiro do Espazo Común do Carballiño. Bo día, Adolfo. Hola, Carmen, moi bo día. Bueno, que decíamos, Adolfo, eu personalmente non recordo incidentes deste tipo, e menos no río Arenteiro na Festa do Pulpo. Non nos recordas porque nunca se deron, é dicir, nunca que, vamos, na historia da Festa do Pulpo, nin siquiera na festa máis reducida, pero xa de décadas historia desta Festa da Xuventude, da Festa dos minibares, da Festa DJ, como se lle queira chamar, porque foi evolucionando co paso do tempo, igual que a maneira de divertirse dos novos, pois nunca houbera que suspendela, nunca houbera que tomar medidas por problemas de seguridade. E este é o primeiro ano no que a metade da actuación dos DJs, faltando aínda polo que me din a min 3 DJs por intervir na festa, os organizadores, neste caso o Concello do Carballiño, decide que hai que suspender porque o perigo para a vida da xente que estaba por ali era moi elevado e víanse os servizos de seguridade absolutamente incapaces de controlar o problema porque non estaba organizado previamente e non estaba previsto algo que todos os que temos algo de sentido común sabíamos que podía pasar. Emitides hoxe un comunicado no que precisamente pedides aclarar responsabilidades, sabes? Bueno, todos o pudemos ver que onte o Concello do Carballiño emitía un comunicado precisamente para facer valoración do éxito da festa, da idoneidade da ubicación e dicindo, recoñecendo xa no final que hai cousas que cambiar. Bueno, a nós parecenos un exercicio de irresponsabilidade absoluta e de non saber o que tes entre mans. Eres o gobernante do Concello do Carballiño. Eres quen toma as decisións que levan a esa situación. Nese comunicado oficial do Concello, porque a min que despois o PP saca un comunicado aplaudíndose a si mesmo, parece ben, o PP é unha organización privada que, bueno, debería ter máis responsabilidade de non tentar manipular a xente, pero, bueno, pero o Concello do Carballiño é unha institución que nos representa aos 14.000 e pico veciños, e, polo tanto, que non poden facer un uso partidista das súas redes e dos seus medios de comunicación. Ese comunicado é un insulto á inteligencia dos veciños, porque pouco menos que se colgan os do goberno as medallas todas, cando a medalla, a quen hai que darlla, é a Javier Diz, o policía que se tirou ao río e sacou a un rapaz a punto de morrer. Un rapaz que marchou inconsciente para a residencia e que se tarda, Javier, un minuto máis, o policía local do Carballiño un minuto máis en actuar, hoxe estábamos falando dun falecido na festa das Barcias. Pero faltoulle un pelo. Non o digo eu, diro a xente que estuvo ali. De feito, estendeuse o rumor de que morrera alguén porque ese rapaz, cando sacaron, estaba inconsciente totalmente, tuvo que arrancar para Ourense e, bueno, por sorte parece que a cousa se colleu a tempo e non tuvemos que lamentar desgracias maiores, pero que o Concello se queira colgar medallas tendo un policía que salvar a alguén de afogar no río, cando levábamos semanas moita xente advertindo que o río era un problema, eso debería facer pensar a moita xente. Parece, ou ao menos se desprendía, que onte tivemos a oportunidade de falar co alcalde en funcións, con José Castro, pois que incluso lles molestaba especialmente ese matiz que acabas de comentar de que se correra o rumor de que había un falecido. Pero mira, cando sementas o caos, obtés caos. Cando non, como organizador dun evento deste calibre, non eres capaz de garantir a seguridade, de transmitir e de dar a seguridade á xente que participa de que todo está ben, e despois empezas a improvisar a última hora, claro que se sementa o caos. Eu, de verdade, hoxe xa estou máis tranquilo, pero eu, como moitos pais e nais, como moitos avós que tiñamos ali familia, eu estaban os meus fillos ali, e botei desde as 3 ás 4 da mañá falando con eles, preocupado, porque nin eles mesmos entendían moi ben o que estaba pasando, nin eles nin a maioría dos rapaces que estaban ali. Sí, que está caendo xente ao río, sí que suspenderon o evento, que primeiro pararon a música, pero seguiron vendendo bebidas, despois xa decidiron, durante un rato estuveron, que isto non o contan no comunicado, os propios concelleiros do goberno do PP e do PSOE tornando da xente para que non baixara ao río. A xente ia mexar ao río
porque os baños estaban saturados e pechados. Entonces, se sumas as dúas cousas, e eu creo que ninguén o pode negar que avisamos por activa e por pasiva e queremos que o facemos polo ben da festa e polo ben dos participantes, e outros pensaron que eles tiñan razón e que non ia pasar nada, eu o domingo á tarde estuve ali, e ao sair había 7 ou 8 persoas de emerxencias, tanto voluntarios de protección civil como do Grupo Municipal de Emerxencias, e saben perfectamente o que lles dixen, por favor, vixiade o río, cando sexa de noite vai ser un Cristo, porque a xente baixaba ao río a coller auga, a refrescarse, a mexar, a tal, e de noite, co alcohol en riba, pois claro, evidentemente que iba a haber percances, todo por non vallar ao río. Mira se era necesario vallar ao río, que ás 12 da noite ou ás 11 e pico da noite decidiron poñer unha cintiña destas de plástico da policía. E como digo, concelleiros do PP e do PSOE tornando da xente para que non fora ao río. O sea, mira se era importante que a xente non tivera acceso ao río, porque cando tú xuntas a 2.000 ou 3.000 persoas, dame igual que sean xoves, que non xoves, que maiores, e hai alcohol de por medio, e hai algún perigo, a obligación de quen organiza, e iso non o digo eu, é lei, é minimizar ese perigo, anulalo na medida do posible, e isto é o que non se fixo. E hai unha cousa que tamén chama a atención, porque xa antes da festa nós tiñamos a oportunidade de falar co xefe da Policía Local, de falar co grupo de emerxencias, e nos decían que eles o operativo remataba antes, o operativo de seguridade de que rematase a festa da xuventude. É dicir, eu entendo que a seguridade, digamos, do evento corría a cargo desas persoas de seguridade contratadas polos bares. Bueno, non sei ata que punto a seguridade, que creo que eran 3 persoas contratadas polos bares, é suficiente para manexar a 3.000, 4.000, 5.000 persoas, creo que ata 8.000, dixo o alcalde en función, xa me contará a min que dispositivo de seguridade había. Claro que nos facemos moitas preguntas. Bueno, e que o propio, unha que a partir das 8 eles marchaban, pero dúas que xa a propia policía, Guarda Civil, emerxencias, xa eles mesmos tampouco tiñan un operativo tan grande. Non, e a partir de a certa hora da noite marchou a Guardia Civil, polo que me diga a mí, marchou a Policía Nacional, pero se hai unha cousa que é moi chamativa. O operativo de seguridade da Festa do Pulpo coordínase, os que baixaran caras Barcias ainda o viron a primeira hora, porque estaba ali unha furgoneta grande, un camión de Axega, que se chama o posto de mando avanzado. E dende ali coordínase toda a seguridade, que non é pouca, para que a Festa do Pulpo funcione. Curiosamente, ás 8 da tarde, este posto de mando operativo, de mando avanzado, que se chama, marchouse. Como se a Festa das Barcias, con 4.000, 5.000, 8.000 rapaces, non precisara dun control de seguridade o máis acaído posible as circunstancias, non? Entonces, a ver, hai unha cousa que está clara, non se trata de revanchismo, non se trata de decir, ves que tiñamos razón? Non, ves que estuvo a punto de pasar unha desgracia que pudo perxudicar a moita xente, que pudo costarlle a vida a algún rapaz, ves que hubo unha familia que o seu fillo pudo salir de festa e non chegar por irresponsabilidade, por non escoitar, por non facer o que di o sentido común. Vamos a ver, é que a xente está discutindo cousas que non. As Barcias é un grandísimo sitio para un concerto. Para un concerto a partir de certa hora da noite, onde non de o sol naquela solana, porque aparte está ali nun microvalle cunha caída e co río do outro lado, e ali concéntrase moito calor, porque outro día tuvemos 10 graus menos que o ano pasado, e aínda así facía moito calor. A proba é que toda a rapazallada entre as 6 e as 9 da noite o que estaba era nos montes, nos desniveis, que era o problema que había do outro lado, entre as árbores ou preto do río. Pero bueno, o problema veu ao caer a noite, porque era obvio que o río iba a supoñer un problema. Agora teño que escoitar é que a xente bebe, e a xente non sabe beber, e apelar á responsabilidade individual, di o Concello. Pero vamos a ver, para apelar á responsabilidade individual, non moveras a festa de sitio. É dicir, moves a festa por seguridade, véndesnos a todos que o que sabíamos que era unha decisión política tristemente respaldada por algúns técnicos, o moves por seguridade e abaixo dis que cada un que se arregle como poida, que non é serio, porque a xente bebe. Entonces, o Concello organiza unha festa, o Concello sortea os bares, as barras que se poñen ali, promove esa festa, os DJs que están ali subidos dinlle a xente, venga, vamos a emborracharnos, fiesta, todo isto nun acto organizado polo Concello, e o problema é que a xente bebe. Non, home, o problema é que os organizadores dos eventos son os responsables da seguridade. Ese é o problema. Entonces, claro, como digo, nós temos moitísimas preguntas que llevamos plantexar ao Concello por escrito, porque sobre todo o que queremos é que se tome nota, Carmen. Porque xa non quero esperar a Festa das Barcias do ano que ven. Que teño que pensar? Que en calquer evento que organice o Concello, a esta xente podelle máis o seu ego, podelle máis a súa soberbia, que a seguridade dos meus fillos están nesa festa. Non quero pensar eso. Quero pensar que aprendemos dos erros e que os correximos, que os recoñecemos e que os correximos. Bueno, o Concello sí que no comunicado fala tamén de plantear
outras medidas de cara a próximas edicións, pero claro, pues non sei, pero igual estas cousas había que facelas antes e non despois. Primeiro, escoitar. Non ser tan soberbos de non escoitar, porque ainda se produciron momentos desagradables en comisións cando se falou da perigosidade do río e tuvemos que escoitar que, bueno, xa no mar, nos, que vos no mar, claro, que terá que ver o mar co río para empezar, non? Que terá que ver? Pero despois, aparte deso, que, xa digo, hai cousas que son tan obvias que calquera, que incluso xente do sector da seguridade nos dixo, pero non o di espazo común. O plan de autoprotección, que é un documento moi extenso, que este ano, por primeira vez, que eu saiba, se pagou por facer a unha empresa externa, porque sempre o elaboraban entre Míguez de Protección Civil e Paco Valeiras, Míguez, máis ou menos entre os dous, un ano máis un, outro ano máis outro, e coñecían perfectamente a realidade, porque este ano encargouse a unha empresa que, polo que vexo, é de Vigo. E o mellor tal. E ainda así, nese documento, 2 ou 3 veces, se menciona a perigosidade do río e a necesidade de previr os posibles afogamentos, as caídas ao río. Que fixo o Concello? Nada. Poñer unha cinta cando xa era todo un descontrol e non ter en conta todo o que, como digo, sabíamos pois case todo o povo. Por lo tanto, Carmen, isto non é, xa digo, nin revanchismo, nin oportunismo, porque levamos semanas e semanas advertindo, e unha institución como o Concello de Carballo ten que ser máis seria. E eu entendo que haxa xente que quere comprar o discurso, que xa digo, as Barcias ás 9 da noite, co río pechado, estupendo para un concerto, eu o primeiro que vou a calquera concerto, pero se non tomas as medidas de seguridade e achegas estes eventos ao perigo, pasa o que pasou outro día. Vades a registrar, así o anunciades hoxe, unha serie de preguntas que credes que se respondan por parte do Concello. En que poñedes o foco aparte do que acabamos de falar? Que máis cousas quedan por aclarar? Bueno, quedan moitas cousas por aclarar, evidentemente, non? Quen toma a decisión, que nadie o explica, porque, como digo, faltando máis de 2 horas, pues, según a previsión inicial, para que o evento rematara, alguén decide que, por seguridade, hai que suspendelo, nadie explica nada, só sencillamente, bueno, pues foi un éxito, foi nos moi ben, hai que facer uns matices de seguridade, vale. Queremos saber quen era o responsable da seguridade, queremos saber se se cumpliu a legalidade absolutamente, queremos saber se había todos os permisos necesarios, queremos saber como se fixo esa adjudicación desas barras, queremos saber se houbo de verdade control efectivo para evitar o consumo de alcohol dos menores, queremos saber moitísimas cousas, cantos efectivos de seguridade había ás 2 da mañá, cando supostamente había ali 8.000 persoas. É dicir, queremos saber se o Concello do Carballiño foi quen de garantir, porque accidentes sempre hai, iso non imos negar, problemas sempre hai, e como digo, onde hai moita xente, moito alcohol, pois as posibilidades de que pasen cousas son elevadas. Pero se ti non tomas as medidas necesarias para minimizar eses perigos, van pasar cousas máis graves. Por lo tanto, como digo, queremos saber moitas destas decisións que se tomaron de quen son e a quen corresponden e quen son os responsables. E queremos que se tome nota e que o Concello do Carballiño, en vez de mentir e sacar comunicados manipulados, e que a culpa é de que a xente bebe, claro, organizas ti a festa, posti as barras e despois a culpa é de que a xente bebe, vale. Non, a culpa é dos que se tiraron ao río, que non, a xente non se tirou ao río, moitos caeron cando iban a oscuras a buscar un sitio onde facer o que non podían facer nos baños, que estaban ou petados ou pechados directamente en algún momento. E, polo tanto, queremos saber que isto non se vai repetir, Carmen, para nós é o máis importante. Por sorte, non temos que estar falando xa aquí de falecementos, por sorte, e como digo, pola actitude, polo traballo eficaz de algunhas partes dos corpos de seguridade, os que estaban ali no terreo, que sí fixeran o seu traballo. Se os técnicos o fixeran previamente tamén, xa non tiña que tirarse ningún policía ao río. Pois nada, que non sei se xa registrastes ou de registrar estas preguntas, isto que se suele contestar por escrito, pretendedes leválo a pleno, como se vai a xestionar? Bueno, de entrada o normal é que nos resposten por escrito nun prazo de 5 días hábiles, creo lembrar que son, e iso sería o normal. Estamos acostumbrados a que o Concello de Carballiño non resposte aos nosos requerimentos e, polo tanto, pues, reservámonos calquera posibilidade. Carmen, incluso che digo unha cousa, se hai que chegar ao xulgado para dirimir as responsabilidades desta barbaridade, imos ir. Agardemos non ter que chegar a eso, que quede claro todo con antelación, pero se non se cumpliu a lei, se non se observaron escrupulosamente as medidas de seguridade legais necesarias para a organización deste evento, acabaremos indo ao xulgado, porque non son bromas. Isto xa a coña, pero é o Concello do Carballiño, o Goberno do Carballiño. Está moi ben pavonearte pola rúa de que eres concelleira, de que eres alcalde, de que eres concelleiro, pero tamén tes unhas obrigas que cumprir, unhas obrigas legais e unhas morais, por suposto, pero bueno, o da moral con este Goberno PP-PSOE xa sabemos que eso non vai con eles. Bueno, pois aproveito, Adolfo, que estás aquí para falar, ademais do tema das Barcias, de como foi o desenvolvemento da Festa do Pulpo en xeral, porque tamén
Estamos con ese debate tamén de si a romaría no parque está esmorecendo. Como viches a festa do pulpo este ano? Bueno, a ver, a festa do pulpo ten unha vantaxe moi grande, que funciona sola. Se había algún político noutros tempos que se ofendía, e como eu estuve nun lado e do outro da organización, podo dicilo, a festa do pulpo funciona sola. Hai que facer moito para estropeala, moito. E este goberno está se esforzando moito por estropeala, pero claro, é moi difícil, porque é unha festa con moito arraigo, é unha festa que atrae a moita xente, é unha festa que os carballiñeses nos sentimos moi orgullosos dela, e ninguén falla. O da xente do Carballiño que está fora e tal, ninguén falla a festa do pulpo. Pero, por exemplo, só había que ver as colas que había no parque, xente esperando media hora para coller o pulpo, media hora para coller o pan. Xa non che conto para tal. Claro, eso vai en detrimento da festa. Por que pasaba eso? Porque só había 11 postos de pulpo, cando no casco urbán había 30 e tantos. Sen embargo, eu falei con hosteleiros do casco urbán, porque eu estuve en todo o no parque e tal, pero onte falei con hosteleiros de aquí, e dixeronme que tuveron menos xente que o ano pasado. Facendo o ano pasado moito máis calor, porque eu repetirei no sempre, creo, para min é unha cousa, eu falo neste caso como se fora un turista, non? Eu veño á festa do pulpo, vou ao parque, tesme unhas boas actuacións de folclore pola mañán, hai pulpo a barrer, hai ambiente, hai musiquilla, hai charangas, hai tal, e oño, gustou unha festa, estuve nunha romería. Veño ao Carballiño a comer o pulpo a 30 e tantos graus, no medio nunha terraza, no asfalto, co calor que desprende, en tal, cal é a gracia? O hosteleiro ganará un pouco máis, que hasta non teño claro, pero imos facer o mesmo que se fixo no Carballiño coa noite. E algúns responsables repítense, que é matar a galiña dos ovos de ouro. O sea, temos un potencial inmenso, temos unha grandísima riqueza nesa festa do pulpo. E por querer exprimila para que uns poucos gañen un pouco máis, pouco a pouco estamos matando, porque no parque o recinto cada vez máis caro e máis pequeno, como digo, menos pulpeiras, menos postos de pan, e este ano encima, co traslado da festa DJ dos rapaces ás Barcias, ás 5 da tarde, prácticamente non quedaba nada no parque, porque os rapaces, gustarálle uns máis, outros menos, pero estaban ali na entrada onde o pote e facían un moi bo ambiente. E chegabas polo parque e dicías, aquí hai unha festa, aquí hai unha festa. Este ano, ás 6 da tarde, empezaron os bares a desmontar, que ainda vendían bocadillos e algunhas bebidas para os rapaces e para a xente que estábamos por ali alrededor, e quedou o das Barcias, e para eso quedou como quedou. Por eso digo que a festa do pulpo é moi difícil estropeala, é moi difícil, eleva moito tempo, pero se sigue neste camiño o goberno actual, cada ano imos a velo un pouco peor. Bueno, pois ata aquí este repaso do que foi a festa do pulpo, deses incidentes tamén na festa da mocidade. Pois nada, que agradecemos a Adolfo Nogueira, como sempre, a visita. Adolfo. A vos, como sempre, moitísimas gracias e, como digo, agardar que todo o mundo pasara ben na festa e sobre todo agradecer aos corpos de seguridade que non tivéramos que falar dunha desgracia moito maior, por moita sorte. Graciñas, ata outro día.